Primeiro que fixemos en tema económico é suspender o pago voluntario dos recibos do IBIC, que en período voluntario se iniciaban no día de hoxe. O mércores xa tomamos a iniciativa de paralizar o que é o cobro do IBI. Precisamente esta mañá celebrábase no Concello unha reunión por videoconferencia con representantes da Asociación Boirense de Empresarios, coa finalidade de analizar as medidas de reactivación económica a tomar unha vez remate o estado de alarma. Unha das primeiras accións foi a creación dunha mesa de traballo, formada polo alcalde e o concelleiro de Comercio, o presidente da AVE e tamén o seu xerente, así como o persoal administrativo do propio concello. Propoñen estudiar o tema do IBI, estudiar os impostos de circulación, os recibos de agua, lixo, saneamiento, sobre todo as tasas de terrazas, vados permanentes. Bueno, pois miraremos todas as tasas que temos, miraremos un listado de todas as tasas que temos desde o Concello e miraremos que se poden facer, se algunha se pode rebaixar a cuantía. Dende o Concello mostráronse colaboradores a axudar o empresariado e o comercio local afectado por esta crise sanitaria. Está todo no aire, pero sí que é verdad que temos que empezar a traballar xa e facer un traballo de campo para, chegado ese momento, ter todo estudiado e dentro das medidas que o Concello poda, poñelas en práctica. Outra das medidas que falaban era da ampliación do horario das terrazas, unha vez que termine este estado de alarma. E tamén nos falaban de facer unha reserva de crédito para medidas sociales e tamén de promoción económica, que é o que estamos falando. Tamén, todo que cousas que non supoñan diñeiro tamén para o Concello, poñernos en contacto tanto o AVE como o Departamento de Cultura para ir da mesma man e, actuacións musicales, todas as actuacións que teño o Concello, involucralo co tema da hostelería e tamén co tema do comercio, publicidade, etcétera.